Ola, son Alir Macía López, alumna do IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo e vou facer unha pequena presentación sobre o meu proxecto, o estudo titulado O efecto do fotoperíodo sobre a multiplicación in vitro do ílex porcueneana. Neste proxecto traballouse co acibro híbrido ílex porcueneana para determinar como inflúe o fotoperíodo no crecemento deste híbrido en cultivo in vitro. Para iso, introducíronse eses plantos durante 35 días en cámaras de cultivo a 25 graus centígrados, baixo luces LED con 3 fotoperíodos diferentes. Un fotoperíodo longo de 16 horas de luz e 8 de escuridade, un fotoperíodo medio de 12 horas de luz e 12 de escuridade, e un fotoperíodo curto con 8 horas de luz e 16 de escuridade. Posteriormente analizóronse unha serie de variables: a taxa de multiplicación estándar, a taxa de multiplicación total, o peso fresco, o número de brotes maiores ou iguais a 1 centímetro por cada esplanto e a longitude do brote máis longo por cada esplanto. A nosa hipótese é que existe un fotoperíodo óptimo, que vai ser, que se tomamos de referencia os fotoperíodos aos que están sometidos na súa zona natural os parentes deste híbrido, o que máis achéganse máis ao fotoperíodo longo de 16 horas de luz e 8 de escuridade. Como conclusións, obtivemos que o fotoperíodo longo proporciona unha maior taxa de multiplicación estándar, os fotoperíodos longos favorecen o desenvolvemento de maior número de brotes, o fotoperíodo longo proporciona tamén un maior peso fresco, e o fotoperíodo non inflúe significativamente na longitude media dos brotes. Moitas grazas e un saúdo.